Hai cousas que somente se poden disfrutar salindo a estes lugares, porque agora mesmo estaba vendo como un can gobernaba un rebaño de ovellas, que se marchaban por outro lado, saleu o tipo que estaba ali sentado, plá, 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 e as puxa todas firmes ali nun lado. Bueno, estou no Sabiñao, nun lugar que lle chaman As Vestas. Parei aquí se celebra unha romería bastante curiosa e interesante, de unha marcha con fachos hacia un castro que hai aquí, pero vim porque sabedes que eu son aficionado aos esmoleiros, aos petos de ánimas, e que hai un bastante singular, non? E aproveitaba para gravar, porque eu prometín a unha seguidora habitual do muro, que me preguntaba como son capaz de xerar tanto contido. Entonces, e algún pensa, no, é que todos os días vas e tal. Non pudera, gustaríame poder ir todos os días a diferentes sitios, pero isto vale cartos, nós non estamos patrocinados, nós non somos unha institución pública, non temos que comer, gasolina ou outro, vale cartos. Entonces, saímos normalmente unha vez a semana e votamos todo o día. Entonces, para facer contenido que todos os días vos vexades un traballo novo, nós levámoslo moi ben planificado, porque nós non vimos de excursión, nós vimos a traballar. Entonces, e ademais somos xente, non somos nin historiadores, nin antropólogos, somos xente do común, non? E preparamos as nosas chuletas, non sei se é interesante. Mira, aquí está un mapa, porque o Google, isto do teléfono falla moitísimo no rural, entonces hai que preparar a ruta na casa, verdad? Facer un mapa, bueno, claro, entendemoslo nós. Isto é obra de Mari, este traballo é Mari, a que está ahora detrás da cámara, que di que non quere salir, que lle dá vergoña. Entonces, facemos o mapa e como temos previsto ir a uns determinados sitios, sacamos literatura de información da Xunta, de outras páxinas, e buscamos sempre o que nós creemos máis riguroso. E estes tratados de arqueoloxía, por exemplo, que pon aquí, non vamos a memorizalos porque nós non somos doutores en nada, pero intentámoslo levar a un lenguaxe ameno, pois para poder a lo menos non aburrir a xente. Bueno, a veces metemos a pata, falamos do siglo V, e resulta que é do VI, do VII, porque os datos, verdad, fanse. Entonces, esa é a maneira de xerar contido. Traballar, nos o día que salimos, traballamos, salimos temprano, paramos o xusto a comer. Ás veces nin comemos, porque non hai, non sei onde está, e faltas que apartarte un montón de kilómetros para encontrar un bareto, e levamos sempre no maletero un kit de emerxencia, porque son as galletas ou outro, para sobrevivir. Ese é o truco. Vale, e agora isto meto no apartado algo de min que bueno, pois queda claro, eso. En certo modo, nós disfrutámoslo, nós vivímoslo, pero o facemos o mellor que podemos, cos nosos apuntes da marrisa, e traballando moito. A motivación, o mellor, pois vos que estades aí seguíndonos, vale, continuamos. Hasta logo.